Non, estaba prohibido, eso as mulleres non, ningunha se poñían. Bueno, se iba a algún viaxe, lesos, víase algunha muller con pantalón, pero moi poucas, moi poucas. Entonces ali non poñían, pero eu como tiña que cargar os carros no monte, carros de herba seca, carros de toso, carros de todo o que había que cargar, menos o esterco, que o esterco xa se cargaba, claro que ia sin ir arriba do carro, o demais había que ir. Entón dábase mal coas faldas, porque daban sacar 2 ou 3 panadas, e ti tiñas que facelas como puderas. Entón, coas faldas non facía xeito. Entón, eu levaba un pantalón de meus irmáns, porque eu son a máis nova dos irmáns. A muller, eles eran homes, 2 homes. Entón, eu tiña os pantalóns deles, os vellos que eles deixaban por ali. Iba pola carretera, e claro, mesmo as que pasaran, veciñas e todo, facían rixa de que se levaba o pantalón. Entón, eu levaba nunha bolsa e no monte poñío. E cando acababa de cargar, traía outra vez na bolsa, pero depois a min xin de andar así, e só puxen, e depois xa comprei un novo para min, e xa despois xa puxen pantalón.